Se do torreiro da festa eu fose sempre a primeira en sacarei a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta. Se debullase as espías coas uñas longas de gata e da horta só apañase as espiñas e a mala erva que me mata. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. Se o camiño da fonte fose algo máis que lavar e na misa dos domingos quedaste sempre fora pra repicar. Se nos vise no palco coa forza dun vendaval, non sei ben se chorarían ou ben subirían con nos a cantar. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. A miña tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. O ese lado collo súa man con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo súa man con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo súa man con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. O ese lado collo súa man con tolleto que fixe no serán. Non se alarma, non se asusta, ela viviu mil veráns. A miña tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Tatarabó estaría contenta. Se me escoita cantar. Miña nai era o mellor que hai no mundo. Unha luchadora, trabajadora, loca por os fillos, polos netos. Tiña unha voz e cantaba como meu pai, que era unha delicia oílos os dous. Por que lle chamaban as gaiteiras? Porque eran boas mozas, eran moitas mulleres, irmás, festeiras, e gustaba a festa, era a diversión que tiñan. Benvidas, benvidos a todo o mundo ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois, que tal? Como estamos? Como estades todo o mundo? Benvidas e benvidos a un luns máis, a un novo programa do Bar da Cantina. É un novo luns sumando de tres. Onte hubo tarde máxica en Espiñedo, primeiro partido da temporada no Templo Verde, primeira vitoria, primeiros 3 puntos que se quedan en Espiñedo. Boa noite, Milito, como estamos? Moi boa tarde e noite, ainda estamos así medio en horario de verão, entón, bueno, ainda vexo así entrar os raíños de sol, pero como ben di, sí, eu non a tildaría de máxica, porque, bueno, o partido, despois valoraremoslo, non foi o mellor partido que se veu en Espiñedo, pero bueno, sempre é importante sumar de tres, sempre é importante comezar gañando na túa casa. Destacábamoslo na previa, non? Da importancia de sumar estes tres
ante o rival que viña e nada, pois a verdade que ledos de conseguir esa primeira victoria, de ver xa as cousas de outro modo e nada, así que sen moitos máis preámbulos vamos a darlle ao parenteiro. Dame un titular, Mirito, do partido de onte. Alivio. Pois, alivio que sinto eu ter ao outro lado o grande Doc. Que tal, Carreiro? Como estamos? Boa noite, tarde, noite. Ben, boa noite, aquí estamos, despois de duras negociacións, xa sabedes co mercado que se complicou, eu tamén tardei en firmar, porque ao final hai que facerse querer, non? Pero bueno, aquí estamos, aquí Eso che iba a decir eu. estamos dando guerra outra vez, e contentos, claro, polo Maestres, como non, importante sumar de 3 canto antes e sacarnos xa unha lousa de encima, e agora o que veña, xa pensando no seguinte partido. Un titular, Carreiro. Un titular, progresa adecuadamente, pero con varias flechas hacia abaixo. Foi unha victoria demasiado sufrida, creo eu, pero bueno, o importante é sumar de 3. Exactamente. Pois agora falaremos un pouco do que foi ese partido. Creo que, bueno, resumino como domingazo. Así que nada, podemos empezar xa con ese análisis do que pasou onte en Espiñedo, desos 3 puntos cosechados, desos 3 puntos ante un rival posiblemente directo na táboa como é o Unionistas de Salamanca. Así que nada, meto unha cortinilla super rápida e arrancamos con ese análisis do Arenteiro 1, Unionistas de Salamanca 0. Pois con esa música de suspense pasamos Milagros. pasamos entonces a ver que pasou onte en Espiñedo, domingazo, gol de Mingo que dan os 3 puntos ao Arenteiro, un partido curioso, interesante, un partido destos de principio de temporada, non? Con moitos errores tanto por un equipo como polo outro, non sei como vistes vos esa vitoria. Sí, bueno, ahora que falas de Mingo, pois parece que topamos un pouco de momento, polo menos, ou nestas primeiras xornadas, non sei se pa todo o campeonato, aínda que semella que sí, o dianteiro referente, non? Por así decirlo, 2 xornadas, 2 goles, este último para dar os 3 puntos, así que a verdade que ten boa pinta o tema Mingo, un xogador que recordemos que firma por 2 anos aquí en Carballiño, así que cuidado non vai a pasar como con Enol, non? Que saquemos aí unha boa rentabilidade nel. E nada, falando un pouco do que foi o partido, máis que facer un resumen, eu quería comezar a falar un pouquiño, se queredes valorámoslo un pouco antes de seguir co que foi esa primeira parte, a segunda e demais, pero sorprendeuvos un poquinho o 11, hubo ata 5 trocos, a verdade é que subimos o 11 un par de horas antes, trabuncámonos nun só xogador, dábamos por titular a Eliseo, pero ao final decántase Arribas por Gorka, acompañando, pois tiñamos claro que iba a entrar Lucalor, un Lucalor que sorprendeu a moitos de nós, a verdade a min pareceume un central bastante serio, sen complicarse moito, moi ben o corte, moi ben no despexe por alto, sobre todo. E non sei que pensades vos dese cambio de esquema, deses 5 trocos, se foi un pouco dinamitar ou revolucionar un pouco o equipo respecto ao día de Arenas, de Guecho, e tamén un pouco pois ese cambio de sistema que se viu moi ben reflexado ese 4-2-3-1 cando todos quizáis agalábamos outra vez o 4-4-2, pero devolvendo a Ferreiro, non, a esa posición
que o ano pasado non é que se sacara da manga Jardiel, pero sí que medio se inventou co xogador de Baños de Modras. De Carreiro. Ferreiro, dalle. Hmm. Non sei, eu agora seguindo o que dices tú o último de Ferreiro, a min é o sitio onde ten que estar, vamos, pareceme que é onde máis daño fai, máis que caído á banda, é algo que xa faláramos moitas veces, é algo que se comenta en petit comité, non, durante os partidos en Espiñedo, que é onde máis lle gusta a parroquia, creo eu, non? Non sei se tivo algo que ver a chegada de Vilachá, se foi unha ocurrencia de Arribas, non sei como chegaron á conclusión, pero para min é onde ten que xogar, vamos. Volvendo ao do 11, pois non sei que decirche. Eliseo vino baixo durante toda a pretemporada, vino baixo outro día en Guecho, quedou señalado nos 2 goles, non sei, Luca Lor, pois cumpliu, non se complicou nada e fixo o que tiña que facer, máis nada, non é o que se lle pide a un central, vamos, nin floritura, nin historias raras. Que cumpla, que ven por arriba, ven ao corte, non, eu xa digo, pese a xuventude que ten, foi un tío que moi correcto e sin complicarse absolutamente nada, nada de nada, parecía que, vamos, que ten tablas e que levaba varios partidos xa xogados no Arenteiro, nada máis lexos da realidade. O primeiro partido que o vemos é moi ben, vamos, espero que siga nesa dinámica Eliseo que lle coste volver a recuperar o posto, non? Sería unha boa señal para todos que en todas as posicións que haxa esa disputa. Ao final fai subir o nivel do equipo e nos interesa a todos. Sí, esa competencia, como dis ti, é unha cousa moi sana e ao final fai elevar o nivel Claro, do plantel, eso uh-huh. incuestionable, non? Sí que estou de acordo no tema de Luca, como xa dixen previamente. Non sei, Darío, bueno, eu hai un momento, non, nesa xogada final que fai un paradón Diego, que despois tamén falaremos delo, onde sí que erra un pouco, non? Non sei se é culpa do bote, non sei se vichendes moi ben na repetición, se que o césped lle fai aí unha mala xogada ou incluso el o que mide mal, pero bueno, aí puxosenos a todos a pel de galiña, non? Sí. Sí, bueno, a ver, eu non sei, igual foi o campo que lle xogou unha mala pasada ou tal, pero ahora que sacas a Diego á palestra vai que, oe, a semana pasada quedou señalado polo gol ese, pois esta semana hai que lle aplaudir e agradecerlle os 3 puntos porque nos librou dunha boa, non é, hai que dar os estacazos, pero tamén hai que tirar as flores cando toca, non? Parece que nos costa un pouco máis. Xa que o mencionas, pois desde aquí, en fin, recoñecerllo. Dende logo que sí. Darío, como viches ese Arenteiro, que ese 11 que saca Arribas, que che pareceu? Gustouche esa volta aos orixes do ano pasado, sobre todo nese inicio de tempada? Sí, hombre, canto menos sorprendente titularidades de xogadores que levaban, home, non sei, 5, nin unha semana adestrando co equipo. Parece ser que Jesús, bueno, co corpo técnico que tuvo claro, foron directos ao 11. A min a verdade que me sorprendeu o equipo para ben. A min foi un equipo que me gustou. Hai que ter en conta que son prácticamente o 90% da plantilla nova. Neste caso non titular estaban Jordan e Diego do ano pasado. O resto son xogadores completamente novos, nunca xogaron entre sí. Ferreiro. Bueno, perdón, o Ferreiro, sí. O adestrador novo, bueno, creo que ese tipo de equipo necesita moita madurez. Vimos o que foi a pretemporada, prácticamente inexistente para moitos xogadores. Xa falamos, non sei, do 11, 2 ou 3 polo menos chegaron esta semana. Lor, que máis estaba Bastida por aí. Bastida tamén. Non? Richarte, que bueno, non xa xogou uns minutos en Guecho, pero bueno, tamén levaba unha semana prácticamente tamén Debe levar, sí, creo que chegou o 29, 30 de agosto. Sí, creo que dá un pouco máis de esperanza, non? Ves brotes verdes e xente que aínda non se acoplou, como é normal, en 4 ou 5 días, unha semana, pois non tes o acople collido, o sistema, automatismos e demais, pois son cousas que teñen que fluir e teñen que acomodarse co tempo. E a min, sobre todo, a entrada da primeira media hora, gustoume, a verdade que sí que me gustou. Un equipo que propuxo, que intentou ir a polo partido, que víanse cousas, vamos. Parece que Sí, sentaron cousas.
Iba a facer esa mesma introducción a la que falas deso, Ferreiro, ai, Dios mío, Carreiro, perdón. Xa te confundo con auga de baño, Porque o non corte ves? de pelo levamos o mismo. Oiches, este clip xa vai ir para o Out of Contest que nos fixeron en Twitter, que me Que gustaría saber cabrón. quen foi o gracioso, pero xa ten aí un corte para o Sí, para a conta de Twitter. facer Eso, exactamente. Iba a comentar o tema desa primeira media hora, que a verdade que foi moi boa, moi boa. A verdade que sorprendentemente boa, máis que nada de ver o equipo como viña, non? Por así decirlo. Entonces, bueno, a verdade é que se viu un equipo que quería ir bastante alto na presión, aínda que por momentos sí que non había certos automatismos moi claros, pero sí que se veía cal era esa intención, e sí que é certo que tanto Richarte como no medio Bastida foron quenes de recuperar balóns peligrosos en 3/4 na saída do seu balón, e a verdade que iso fixo que o Arenteiro tuvera chegamentos moi claros. Recordo tamén un balón que lle chega en pasillo central casi a Richarte, que non é quen de cadereita pois superar o porteiro, ou unha xogada de Bastida tamén no borde da área que non se decidiu polo tiro nin entrar á área, pero xogadas que daban pé a que o Arenteiro estuvera rondando o gol, non? Que non eran ocasións claras de gol, pero sí que se veía certo perigo nas chegadas do equipo. E tamén hai que decir que, bueno, en defensa, a verdade, non estábamos sufrindo en demasía, ou por non decir nada, salvo sí que é certo que despois desa sacudida o Unionistas tuvo aí un par de ocasións claras, sobre todo unha que Diego rexeita ca perna e logo despois outra na que Yacer, bueno, mete aí a perna tamén para desviar un pouco un disparo dentro da área do extremo de dereito do Unionistas que acaba en córner. Pero creo que en líneas xerais esa primeira parte, sobre todo destacando eses 30 minutos, foron dun nivel bastante alto, tendo en conta que era a xornada 2. Sí, a ver, eu tamén teño que dicir que, home, claro, sigues as redes e ves comentarios e ves tal, e de unionistas, pois a xente falaba realmente mal, non? Os propios aficionados, e vimos a trifulca que tivo a semana pasada o adestrador, que incluso partiu unha porta no Reina Sofía, non sei se rompeu algún espiñedo, pero en espiñedo igual non queda ningún enteira, aínda que quixera, se cadra non puido, non? Pero é dun equipo do que eu se cadra esperaba máis, non podo dicir que nos puxo as cousas fáciles, porque ao final apretarnos ben apretados, non sei se máis mérito deles ou de mérito noso, porque unha vez que marcamos o gol, cedemoslle o campo, démoslle o balón e aguantamos o chaparrón como mellor puidemos. Non sei se a xestión dos cambios quizás para min non foi a mellor ou pareceume a min, vamos, dentro do pouco que eu podo entender. Que xa dixo moitas veces que o de fútbol non entendo nada, pero que se podría haber feito outra cosa desde o banquillo, pois sí me parece que se podía haber feito outro tipo de xestión, non? Pero insisto, para min Unionistas, pois sí que vin un equipo moi floxo, que se van ao descanso con 2 ou 3 encima, pois non houbera pasado nada. Que non souberan de volta na segunda, porque xa digo, puxarnos contra as cordas e fixarnos sudar. Bueno, vin a 2 equipos medio bos, nin bons nin malos, medio bos no campo, que sí, medio bos, por non, home, non vou dicir malos ningún dos dous, non me atrevería tampouco a eso. No, nesta categoría, tanto como equipos malos, No, evidentemente. Os non hai. non me atrevería a decir eso, de ningún equipo, vamos, de ningún, nin de propio, nin moito menos despreciar a ningún equipo que non sexa o noso, non se me ocurriría, vamos, pero que sí que esperaba máis, vamos, do que era Unionistas das últimas tempadas, era un equipo guerreiro que che plantaba a cara, que te apretaba, que non sei, se falta de identidade, se non escolleron ben os muñecos, non sei. Non Sí. identifico os unionistas co dos últimos anos, vamos. Sí que é certo que Oriol outro día estuvo máis comedido despois na rolda de prensa posterior, e a verdade é que se lle veía, pois, evidentemente fastidiado, pero sí que estuvo máis comedido desta vez, polo menos, e bueno, incluso comentou que creía que eran merecedores de algo máis. Non sei, Darío, se ti estás un pouco de acordo co que comenta aquí o noso grande Doc,
sobre a segunda parte, non? Despois dese gol, nunha xogada magistral, non? De Richarte, que dende ali o fondo vímolo moi ben, nun momento que xusto estaba intentando abrir campo, que Ferreiro lle estaba comentando que abrise o campo, pero sí que é certo que vi un pasillo interior aí para recibir ese pase entre líneas e xirou dunha maneira moi boa e filtrando aí na última liña para Mingo, pois a verdade é que fixo unha gran xogada e despois moi boa definición do ariete verde, non? Sí, a verdad que un golazo de equipo traballado. Gustoume moito o Mingo porque ese tipo de desmarques xa viéselle que os intentou durante todo o partido, e incluso despois do gol, cando tiña a oportunidade, tiraba ese tipo de desmarques. Bueno, segundo gol en 2 xornadas, fantástica noticia, como dicías tú antes, Milito. Parece que temos aí ese dianteiro que cheira o gol e que, home, eu xa firmaba ese promedio, Sí, evidentemente que sí. E para min xa non é só o gol, hai que destacar tamén todo o traballo que fai, Sí, sí. non é un tío que está currando todo o partido, vamos, evidentemente, se pon a guinda, se mete goles, pois xa que máis lle vas pedir, non? Pero que é un currante, é da xente que eu quero no meu equipo, iso teño clarísimo, que sí, que me gusta. Que había quen o comparaba con Escobar, se cadra, pois igual hai algo Hai por aí que ver. hai por aí unha persoa que nos di unhas clases, non? Nos dixo, Sí. este chico vai ser millor que Escobar, hasta nos Bueno, dixo. pois oxalá tiña razón, non? E o pase non olvidemos, Sí, un que gran ese pase, pase non é nada Pase. fácil ver ese desmarque e pero meter non ese se balón puxo aí. nervioso para definir, Máis que ver o espacio, o mérito que lle dou, que tamén o ten o ver o espacio, é xusto dar o pase na velocidade xusto, no momento xusto, en carreira para que o dianteiro chegue e mida ben os tempos e poida materializalo. Non é fácil facelo en 3 cuartos de campo, nada doado. E tamén estou bastante de acordo no que di Carreiro, que era outra cousa que quería comentar desta segunda parte, antes de acabar de valorar un pouco o partido e irnos cas notas, e tamén o tema da xestión de banco. Non me gustou, estou de acordo con Carreiro, e xa non só por facer os trocos antes, despois, en que momento, ou que troco, ou que xogador, xa non vou casi tanto a eso, pero outro día vimos unha cousa bastante curiosa que non veíamos desde fai moito tempo en Espiñedo, e era un banco tan profundo, é dicir, había ali 12 xogadores, se non recordo mal, no banco do Arenteiro. E sí que é certo que sale Diego Moreno a aquecer, é o primeiro troco, pero nese momento era o único xogador que estaba aquecendo. Ata a entrada bastante a segunda parte, Arribas non moveu o banco e non sacou xogadores a aquecer. E penso que tendo tanto banco, que teñas xa dentro do minuto 45-46 da segunda parte a 4 ou 5 xogadores a aquecer, non me parece mala empresa, xa non só neste partido, senón en outros, non? Sempre tendo conectada a xente, pero bueno, sí que estou de acordo tamén co que dicía Carreiro de que tampouco os cambios foron os millores do mundo po meu modo de ver. Non sei que Bueno, pensades vos. a mí Eu un tiña cambio, que por exemplo, de Ochoa e de Alfa sí que me Sí, gustou. Sí. Aí meter ese doble, Pero un poquinho digamos, tarde, lateral. ao meu gusto, quizáis. Pode ser, eso sí pode ser. Pero bueno, non, digamos que os muñecos non me disgustaron co que tiña. Sí, bueno, en comparación co do outro día, pois evidentemente non Cambiou a cousa, sí. E cambiou a Camargo, cousa. que pode dicir de William de Camargo? Ti que eres deportivista vello coñecido teu, que nos podes comentar dil? A ver, despois da descripción tan precisa que fixen de Luís Fernández, pois estuveches moi atinado con facerme esa pregunta, verdad? Pois xa se verá co tempo a ver como resulta ese fichaje. Sí, O eso. tempo ditará sentencia. Sí, Eres bastante bo. Eu vou falar do tema de Camargo. Eu, a verdade, debeu entrar no minuto 87, 88, me parece que foi cando entrou. Comentaba Arribas logo en roda de prensa, cando lle preguntábamos polo tema de Camargo, non? De como estaba e demais, dixo que, bueno, que el
pois meteuno nese momento, porque ademais sabía que iba a haber un desconto longo. Sí que é certo, comentábamos onte unha persoa, un vello coñecido do bar da cantina, que xa non está con nós, que pode volver cando queira, xa o sabe, o señor ministro Manuel Ramón Caíña, o sea, estou moi de acordo co que me decía que o cambio non estivo ben, porque ao final meteu-no polo lado esquerdo neses momentos onde estaba atacando moito unionistas, era a banda para min forte do cadro salmantino, con ese Víctor Olmedo que destacábamos na previa, que é un xogador que é un puñal, a verdade que me encantou, aínda que non foi o seu mellor partido, pero un xogador que se veía cun unha marcha máis e cun puntiño máis, sobre todo hacia arriba. E sí que é certo que volvendo ao tema William, non sei, eu xa o vin entrar, xa o vin correr, e a verdade que, perdónenme, eu non son aquí un experto en medicina, en articulacións, no que sexa, pero esa forma de correr non é dun xogador que este totalmente o 100% e que este, como decilo, sano, por así decilo, non? Entre comillas. É dicir, na maneira na que se movía, na maneira neses cambios, neses xiros, hubo un momento que sí que tiña que bascular hacia a súa banda, que o balón viña dun lado para outro, e como que lle costaba, non? A min deu unhas sensacións bastante malas. Eu non vou ser quen o vai a valorar, porque eu, repito, non son médico, pero deixoume moitas dúbidas nese senso. Non sei se estades de acordo comigo, ou se me queredes levar a contraria tamén podedes. No, que va, non me atrevo a valoralo. Eu opino, sí que tiña unha forma rara un pouco de correr, pero non sei, o sea, tampouco teño nin puta idea se iso é algo malo ou bo, pero eu penso que o que buscou co cambio, o que creo eu, non, o William é un xogador que é moi complicado quitarlle o balón se ten cara, digámoslo así, sabe aguantar, digamos, bastante o balón. Entón, supoño que iría un pouco por esos tiros, non? Buscar ese lado, aguantar o balón. De feito, non, xa non sei se foi el ou foi outro, que creo que fora Ochoa, que levou o balón ao córner, que para que non se quitara. Bueno, pois eu supoño que buscaría un pouco eso nese final do partido no desconto. Pero sí, de feito teño que decir que evidentemente a calidade véselle, hai un cambio de orientación que lle chega, baixa co peito, toca o balón co exterior, para a continuación non sei se era de Diego Moreno nese momento ou quen caía a banda. É dicir, é un xogador que a calidade é innegable, non se lle pode dubidar, ni moito menos. É dicir, un xogador que xa lle vimos, Darío sobre todo, que viu moito no Depor, un xogador cunha clase tremenda, eso aquí non o vamos poñer en dúbida da calidade do xogador do Arenteiro, pero é dicir, eu outro día pois vin certas cousas que me chirriaron bastante e que non me van da mau co que despois me conta Arribas en rolda de prensa, nin co que me conta Farias outro día. Pero bueno, todo se verá. Antes de acabar con este análise, quero pois saludar, primeiro de todo, que nos ven desde o Val do Ubra, o noso fiel seguidor Camilo, anda por aí tamén nos saludan dende Forteventura Alesito, tamén outro gran seguidor do Club Deportivo Arenteiro, e aí ao final pois temos aí varios comentarios do gran Óscar de Córdoba, gran amigo noso que estivo neste programa, nestes micros, e tamén lle damos un abrazo moi forte. E nada, con todo eso, a min o último que quero que valoremos, se vos parece ben, antes de ir xa cas notas, é o tema ese de afundirse tanto, non? É dicir, evidentemente, cando tú levas un resultado curto e aparte cun desconto tan largo tamén, evidentemente tratas de guardar a roupa, pero creo que se alongou demasiados minutos, é dicir, xa casi automáticamente dende o 1-0, casi o Arenteiro non quixo ter a pelota. Sorprendeume moito tamén os balóns moi en largo, sen case buscar unha alternativa, aínda que fora en largo, algo, por así decirlo, trenzado, non? De Diego, que antes normalmente, pois o mellor detíase co balón, intentaba buscar un home no oculto e se non vía o balón, pois buscaba nunha espalda ou a referencia dun ataque. Non sei se vos pareceu eso e se case nos penaliza precisamente ese afundimento das líneas, ese acumular tantos xogadores dentro da área que nos centros laterais de Unionistas casi é o que facía que levara tanto perigo, porque ao final
calquera rebote ou calquera historia pode facer que incluso te metas un gol en propia meta, non, Darío? Ou Carreiro, quen queira. Sí, home, a ver, é evidente que cando un equipo se pon por detrás, pois que vai tratar de virse a polo partido e van dar un paso adiante, pero non sei, hai maneiras de frenalo ou tratar de revertilo, eu meterse debaixo da portería que en Espiñedo costounos moitos puntos temporadas atrás. Eu estaba vendo unha nube negra que non me gustaba nada, estaba vendo que iba a caer o empate, pero en calquer momento, se non é por Diego e por alguén que nos veu ver desde arriba, non marchamos cos 3 puntos para casa, non sei. Pareceme que, sobre todo na casa, non ser máis valiente, se cadra non é a palabra, porque non vas a salir a meter o segundo, o terceiro e o cuarto, non, sabes? Metes o primeiro, ganas o primeiro partido da temporada, tratas de guardar un pouco a roupa, pero tampouco regalar o campo, vamos, como fixemos, porque é o que dices ti, despois do gol, eu vi moi pouca cousa, moi pouca cousa. De feito, a portería onde estábamos nós no fondo, chegaron contadas veces. E o porteiro de Unionistas púdose sentar nunha banqueta e ver o que pasaba o resto do partido porque non é que nin incomodamos. E penso que Sí. o sentimento que era común, vamos, que estábamos todos temblando porque decías en calquer momento pode que era o empate. Oe, no contra un rival directo perder 2 puntos, Sí. venos sentar como un xarro de agua fría, non? Uh -huh. Sí, sí, dende logo que sí, a verdade é que eu non me gustou nada, podo entendelo, non? Pois sobre todo ese primeiro partido na casa, ves de sumar máis 0 e queres a toda costa sumar os 3 pois darche un pouco de non medo, pero si reparo, mellor irte hacia adelante que encaixes o empate, pero bueno, creo que o mellor tamén fisicamente o equipo pois aínda lle falta, seguramente tamén, Sí. bueno, pois é entendible en certo modo nestes inicios de tempada, o que sí que eso, non me gustou porque foi onde puidemos peligrar o partido, non? Por así decilo bueno, non estamos como para regalar puntos e menos neste comezo de tempada. E bueno, xa por terminar, comentaba aquí tamén que acaba de destacar o mensaxe aí no chat o noso coproductor. Comenta por aquí outro compañeiro, outro amigo noso da Coruña, o señor Manuel Maía, que cuidado, que Ochoa al 11 al tiempo. Como o vedes? Non sei se 11, pero os minutos que xogou onte a min gustaronme, vamos. Non sei o que lle vai aguantar a gasolina porque claro, onte saleu Sí, sí. mordía o campo, claro, non vas estar 90 minutos así, é imposible. No, Bueno, a no. ver, Pero ven bueno, de facer unha pretemporada cun equipo de segunda división. Pois, sí. de feito, comentaba outro día, o sea, onte mentres quentaba, Presentación. non sei con quen comentaba, que Ochoa, polo menos físicamente, ten que vir como unha moto comparado polo menos ca maioría dos xogadores, porque ven de facer unha pretemporada das que se notan cando baixas un escalón despois. Sí, Sí, aparte moito máis longa a pretemporada do Deportivo que debeu de empezar o 2, 3 de xullo, non sei, que non sei, A pero un principios. pouco máis. e hai que ter en conta que son chavales que veñen aquí a partirse a cara no bo sentido, non? Que teñen que demostrar todo para tratar de subir un chanzo ou polo menos buscarte un sitio nun equipo punteiro de primeira ref. Comentaba outro día un dos últimos chavales na rolda de prensa no que estaba Farías tamén, e esa xente ven aquí a demostrar o que ten que demostrar, vamos, non é que non se poden deixar nada. Sabes que se Uh -huh. pasa o tren que se cadra que é a última oportunidade, por iso que eu penso que nos vai dar moito, vamos, que é o momento dele é o noso momento de aproveitalo, vamos. Eu Que vos non sei se no, irá no, para sí. o 11 o, digamos, como di aí, al tiempo, porque precisamente creo polo que podemos ver a competencia vai ser dura, pero estou seguro que Ochoa vai ser un dos recambios importantes deste ano, que quizáis o ano pasado pois non tiñamos ese recambio de dianteiro puro que che poida garantizar goles. Ojalá Mingo e Ochoa compitan ambos os dous polo pichiche do equipo. Sería unha grandísima noticia. No, e a competencia é enorme, porque aparte Sí, sí. deles dous están Nacho Ramón e Dani Romera, o sea que este ano se continúa co esquema de xogar solo cun dianteiro,
pois aínda menos minutos a repartir, por así decirlo, non? Home, seguramente que habrá fases da tempada ou incluso no mesmo partido fases nos que teñas que meter los dianteiros porque vayas por debaixo e eso faga que teña máis minutos, non? Pero realmente a competencia vai ser grande e evidentemente quen se postulou para o posto de titular é Mingo, pero a verdade é que onte Ochoa sale e dice que co seu esforzo e co seu traballo, que é algo que ademais gusta moito en Espiñedo, pois que seguramente pois vai pelear por ese posto e eso, bueno, como decíamos ao principio co tema dos centrais, é unha cousa bastante sana. Dende logo. Bueno, non sei se tes por aí a mau rapidamente a clasificación, que se me esqueceu de decircho antes, Darío, para simplemente poñela, van simplemente 2 partidos, colgala, antes de pasar o tema das notas, pregunto ya a Carreiro, porque vi uno pasar como a min, que che pareceu o señor director deportivo, Joan Farias, non? Nese momento de descanso que se vai para outro lado para seguir o partido dende ali, Nervioso, como viches? nervioso. Que compartiches declaracións aí no fondo con el ou pasou de No, que largo? va, pasou e saludou, máis nada. Pero bueno, é o que comentaban xa a xente de Ávila, non? Que pasea o campo dun lado para o outro, gustalle dar indicacións e demais. Bueno, vive o partido á súa maneira, eu vivo a miña, eu non sei, pero bueno, sin máis. Non tive unha ocasión tampouco de falar moito con el, pasou e saludou. A ubicación escollida, dis? Sí, se che gusta. A miña ou a dil? Adil. Non ten moito máis onde escoller tamén o campo é o que é. Ou se pon na sala de prensa para visualizar, ou senón aquí aos socios. Pero bueno, a ver, o home vive a súa maneira, non se pode negar que non o vivo con intensidade. Fixo máis kilómetros se cadra que algún no campo, alrededor da banda. Sí, por suposto que sí. Bueno, pois non sei se Darío xa tes aí Sí, teño por a aquí. clasifica, a podes aí poñer nun segundiño, simplemente pois para ver como está a situación. Comentar, bueno, dos outros galegos, podemos comentar que o Pontevedra diu a campanada en Ponferrada, non? Con ese gol de Alain de cabeza, gran gol, 0-1, e sumar 4 puntos, de momento equipo invicto, e logo Ourense por ali tamén se lle escapou no último momento a victoria, con empate dos Osasuna Promesas. Xa tes aí metida, non? Sí. Bueno, pois aí estamos, non? Na octava clasificación, con 3 puntiños. Hola, perro! Dos goles a favor, 2 en contra. Bueno, como vedes, tampouco se poden sacar moitas conclusións, só levamos 2 xornadas. Podemos sacar unha... Sí, a min tamén, eu filmaba xa rematar así. Bueno, no. Hai que ver o que pasa, somos salseros. Este ano non hai predición ou que? Podemos facela, se queredes, aínda estamos a tempo. A semana podemos facer unha, veña. Podemos facer unha, e aparte xa está o mercado pechado, así que podemos facer unha, claro. O mercado pechado aquí non se sabe. Non hai fichas, non hai fichas. Pero igual, pero non sei, hai sitio para meter outros 30 máis. Home, sí, sitio hai dabondo, eso non teñas dúbida. O que sí que podemos comentar é un pouco o poderío do Tenerife, non? Que volve gañar con sobradez a un equipo dos que eu penso que vai estar pelexando polo playoff. Meteulle 3-0 e puido caer algún máis, e a verdade é que asusta o Tenerife. Ten de Miguel 2 goles, outro dianteiro de moito nivel para a categoría, e cuidado con este Tenerife que parece ten pinta de rodillo. Semella que vai con paso firme. Sí. Comentar tamén que o Racing de Ferrol pois non puido xogar por a verdade que cousas que non son entendibles, non sei como se pode suspender un partido por un motivo, e máis sendo un club como o Real Madrid, que a verdade que non ten problema de recursos nese aspecto, e ten 20.000 equipos, a verdade que non me parece nada ben. E que galego me falta por aí? O Lugo que foi incapaz de conseguir a victoria no seu estreno na casa, non? No Anxo Carro, empata co Avilés. De momento, pois os homes de Iago Iglesias pois non son quenes de conseguir a victoria. E, bueno, por último tamén, que me falta o Celta Fortuna, que perdeu tamén nos últimos instantes na casa contra o Guadalajara,
E bueno, a verdade é que poucos, aínda que, bueno, por nosos intereses o que nos importa o enteiro, pero bueno, poucos resultados positivos pos galegos nesta xornada, aínda quedando o Racing de Ferrol. E bueno, así tedes a clasificación, simplemente pois para poñela e que os vayades un pouco acostumbrando tamén cos diferentes equipos que por aí andan. Exactamente, exactamente. Pois nada, se queredes podemos pasar entonces a empezar a dar as notas do partido de cada xogador. Que vos parece? Sí, tes algunha cortinilla preparada tamén para eso, que este ano estás que te sales, Darío. Este ano fixeches aí unha edición digital espectacular, espectacular. Notase cando hai cartos Eres que un todos tío saben. caro, Darío. Eres un tío caro. Home, a ver que vamos ver, se financiamos o Arenteiro e se financiamos o equipo, pois hai que financiar o medio do réxime, o sea, non hai máis, hai que financiar. Chegan bolsas de cartos desde Ferrol todos os días. Sí, señor. Pois Bueno, nada, pois nada, veña, apretalle meto pa sí, dalle aí. unha pequena cortinilla, vamos cas notas da cantina. Vine i torna'm a abraçar, però apreta'm ben fort que em dóna just per respirar, que no sabem quan tornarà. Pois vamos alá, vamos con esas notas da cantina, vamos arrancando con Diego en portería. Con quen empezamos, Milito? Pois tiñámolo por aquí anotado, que tiñamos Vamos facer xa que estamos preparado, digo, improvisando, veña, se queres empezo eu xa. non, espera, déixame miralo porque tiñamos isto moi ben definido. Empezas ti, Pois, Darío. pois veña, así por que se nos ocurre un pouco agora, ¿no? No, Pois, acabo de velo, que tiña aquí a chuleta preparada. pois mira, xa que ben dixo antes o noso compañeiro de Doc, quedou un pouco na foto do gol da semana pasada, doulle un 7, porque creo que tuvo 2, 3 intervencións fantásticas que nos fixeron quedar os 3 puntos na casa. Uh-huh. Así que un E 7. dices, Sí, sí. pareceme boa nota. Veña. Pois seguinte, Jordan Sánchez. Jordan Milito, veña. Sánchez, pois vou ser eu quen o puntúe e voulle dar un 5,5. Voulle dar un 5,5 de Jordan Sánchez. Notase que aínda está lexos do seu nivel. Creo que fai un partido bastante bo, sobre todo no plano defensivo, aínda que me faltou un pouquiño máis de presencia do lateral en ataque, sobre todo na segunda parte. Sí que na primeira chega un par de veces, de feito nunha ten un disparo dende o borde que vai ser moi pretiño do pau dereito da meta do porteiro Marino, do Unionistas, pero, bueno, quero lle pedir un pouquiño máis a un dos capitás, porque sei que é capaz de elevar moito o nivel que digo onte en Espiñedo. Exactamente. Pois o seguinte en pasar será Gorka. Veña, Carreiro. Un 6. Bueno, algo que objetar. No. Eu dou notas rápido. Non me complico. O que queira explicacións que me veña a pedir como aos profesores Que vai a buscarte, non? Ali, onde te por despacho. sempre. Non. As tutorías, como eran as tutorías? Non me salía agora como era o rollo. As tutorías. Sí. Bueno, podemos decir que bo partido de Gorka, non? Sí, claro, bo partido de Gorka, sí. Sí, home, é un... Non lle puxen Vale. un 2, joder. No, moito menos. Seguinte, Vale. entonces. Seguinte, alá vou eu con Lor. Non Sí, sei moi Luca ben como Lor. se pronuncia. Luca Lor, sí. Luca Lor. Está perfecto. Está ben. Pois voulle dar un... non sei se... Voulle dar un 7, pero esa última acción... Bueno, veña, voulle dar un 6. Gustoume Luca Lor, gustoume... Parece que ese tipo de centrales que che dá seguridade, non? Evidentemente, esa última acción non dá ninguna seguridade, pero eu penso que máis foi o bote do campo que outra cousa. Gustoume en términos generales Luca Lor no seu primeiro partido. Sí, eu estou de acordo. Creo que
creo que tamén aí o bote da pelota tuvo que influir. O Bueno, campo non vamos está cos todo ben que debería, vamos. non, pensei que iba, o sea, tampouco estaba tan mal como coidaba que podía estar, pero bueno, non está evidentemente como estaba o ano pasado. Yacer, Continuamos. Pois esta creo que é meu, Lluís Llázar. Bueno, pois a verdade é que é unha mágoa que se tivera que retirar pois lesionado, non? Parece que, gracias a Deus, non foi nada grave, simplemente hai que se lle saliu un pouquiño o ombro do sitio, recolocáronllo e parece que guai, que está ben o lateral esquerdo. Eu voulle dar, perdona que non che dixen antes a nota, voulle dar unha nota alta, un 7, voulle dar, gustoume moito, sobre todo na parcela defensiva, creo que gañou prácticamente todos os duelos que tivo co seu par, creo que pechou moi ben a espalda, me parece que ainda se prodigou bastante en ataque, un central moi potente, un lateral moi potente, moi expeditivo, e que a verdade que cada vez que vai a un duelo, pois é difícil de levarlo porque físicamente é un xogador moi potente. Así que nada, un 7 para el que me gustou moito o partido de Llacer. pois aí queda. A min, por matizar, tamén foi un dos que máis me gustou do partido. Bastida, Carreiro. Un 7 tamén. Bueno, é moi por fácil. Este gustoulle un pouco máis que Gorka. Sí, sorprendeume, pero ben. É un xogador do que eu non coñecía absolutamente nada, así que me sorprendeu, vamos. Espero que siga na mesma dinámica. Ten unha cariña de neno, nótaselle, pero bueno, evidentemente Sí. Pero bueno, ven facer a Emilia xogador Espiñedo. con presión. Sí, está certo. Bueno, recordemos que a propiedade de Club Deportivo Alenteiro, na que teñamos aí os dereitos compartidos. Sí, pero bueno, del falaban maravillas, que decían que foi un rapaz que se quedou un pouco estancado e demais, pero bueno, oye, se cadra ven aquí a recuperar sensacións oxalá sea así, non? Por el, por nós e por todos os interesados que poida haber no medio. Exactamente. Vale. De feito, escoitádesme? Sí. Sí. É que Sí. estou aquí, teño un problemiña técnico aquí. No, quería puntualizar sobre Bastida que dende Cádiz, a verdade que quedaron un pouco sorprendidos do destino, non? Sí. Había moitos equipos interesados nil, a verdade que, según me chega, pois que quedaron bastante sorprendidos de que acabara aquí en Carballiño, bueno, por ser unha serie de motivos X, bueno, que a verdade que lle desexamos ao rapaz que teña unha temporada moi boa. Sí, desde logo. Bueno, hombre, desde logo que sí. Pois siguiente en pasar polo pupitre, Aguza. Creo que me toca a min. Aguza, voulle dar un 6. Gustoume, pero quizáis sorprendeume máis Bastida. Pode ser porque non o conocera, eu non sei. Pola juventud sorprendeume máis. Sinto que Aguza tuvo que, digamos, baixar un pouco máis ao barro nesas tareas defensivas ao ter un xogador como Aguza ao lado, pero gustoume esa parella de mediocentros e a ver se afianza e os que lle queran quitar o posto vai me parecer que van ter que sudar. Así que aí queda. Un 6 para Aguza. Seguinte, o grandísimo Ferreiro. Pois creo que me toca a min. Eu con Ferreiro non podo ser moi objetivo, a verdade, pero porque é un xogador que evidentemente nos encanta, o motor, o guía deste equipo. Evidentemente, volvo a decir o que dixen antes, non foi o mellor partido de Alenteiro, non foi o mellor partido de Ferreiro, pero aínda así rayou un nivel excelso. Cada balón que pasaba por el melloraba a xogada, a pausa que lle dá, unha xogada na banda esquerda na primeira parte que deixa un detalle técnico espectacular, despois dá un pase que deixa só a Bastida, bueno, o sea, son os detalles de calidade do sete de Verde que me encanta. Entonces voulle dar un 8, vale? Pero xa vos lo digo, porque a verdade é que non son moi obxectivo, pero a min esas cousas me encantan, ver eses detalles, son polos que eu pago unha entrada por ver o fútbol, máis que un xogador se pase correndo os 90 minutos e teña un esforzo físico endiablado, pois
gustame esta serie de cousas, aínda que digo, non foi o partido máis excelso de Ferreiro, pero cando ves facer esa serie de cousas, pois teste que rendir o mago de Baños de Molgas. Parece fácil. Claro, ese é o tema. Parece sinxelo, pero... Sí. Bueno, perfecto. Siguiente logo en pasar, vamos con Richarte. Pois un 8 tamén, parece que nos puñemos de acordo cas notas, Milito, non che estou copiando, que xa pasei as miñas ao largo da tarde, non sei se estarías collendo ti apuntes dos que pasei eu, Estou collendo. Pois é outro chaval do que eu non sabía absolutamente nada, hasta que o presentaron no Arenteiro, na miña vida escoitei falar dil, pero penso que é un rapaz que sí que se vai escoitar falar moito dil, moito e ben, creo eu. Outro que me sorprendeu, porque xa digo, non sabía absolutamente nada. E gustoume, que vese que é un crío que lle faltalle bastante porque é un chaval, é normal, non vai ter as tablas, nin vai ter a experiencia, nin o corpo, nin o que teñen outros xogadores que teñen un peso na categoría e que teñen outra andadura, non? Pero que pode dar un bo futbolista, vamos, que pode sair algo bo dai. Eu penso que xa digo, sorprendeume moito e ben, vamos, pese a xuventude que ten, que gustoume moito. E non é fácil convencerme a min, Non? Eso podo lle dicir eu a xente, xa vos lo digo eu. Eu son moi crítico, pero crítico, en fin, moitas veces sin fundamento, e tampouco que non o teñan en conta, non? Pois Vamos, vamos que o único pero é o tema físico. Sí, claro, pero bueno, oye, É ao normal, final, joder. eu comentaba á tarde no grupo ese de marras de WhatsApp, eu gardando a distancia, non? É un tipo Raúl Blanco, cando veu aquí ao Arenteiro, era un crío, e foise facendo, foise formando, e, oye, esperemos que siga avanzando e dando pasos, vamos, que sería bo para todos. Exactamente. Continuamos. O goleador Mingo, para min MVP do partido, doulle un 9 polo esforzo, polo gol sobre todo, e porque cada vez un dianteiro dos que me gustan a min. Así que aí queda sobresaliente para Domingo. Siguiente na lista con que imos Dani González. Dani González, que é meu, eu voulle dar un 6. Evidentemente non é dos xogadores que máis brillou no partido, pero sí que me gustou moito, deixou algunha serie de detalles que me gustaron moito como xogador, e sobre todo como se coloca para recibir os balóns, xoga moi ben co corpo para salvar os rivais, fixo un gran esforzo por ese carril do esquerdo, tendo en conta que non é un xogador de banda ou uso, pois doulle moito mérito o que fixo, e bueno, un xogador que creo que tamén nos vai dar bastante, aínda que, volvo a repetir, creo que ese non é o sitio onde máis pode brillar, pero bueno, estou seguro de que o rapazo que quere xogar evidentemente, pois dalle igual onde o poñan, pero creo que aínda pode dar moito máis o do xogador cántabro. Exactamente. Pois continuamos. Espera que se me escapou aquí a lista. Quen toca agora, Milito? Diego Moreno. Exacto. Tócalle a Carreiro. Un 5. Non tuvo tempo tampouco en fin, o contexto do partido no que sale e demais, se o Scar tampouco lle axudou, non me sabe tampouco suspendelo, non. Se sumamos de 3 non suspendo a ninguén, se cadra para a semana se perdemos non aproba ningún, vamos, pero iso depende según veño aire. Non vou ser moi malo. Pois é un pouco, vamos a ir agora co siguiente, non? Alfa, un pouco na mesma línea, non? Gustoume máis que a semana pasada, creo que incluso se lle pode sacar máis proveito nese doble lateral con Jordan por detrás, creo que deixou velo Alfa no primeiro partido o seu debe a aspecto defensivo. Creo que é un xogador que sube ben, e nótaselle que lle gusta subir e chegar á línea de fondo, pero claro, sendo lateral tes que ver as túas costas, así que bueno, 5, e gustoume ver aí ese doble lateral. Gustoume con Jordan por detrás. Bueno. Martín Ochoa, Milito.
La perla blanca e Pois azul. vou, evidentemente, pois, en contacto co balón pouco puido estar, si que deixou algunha descarga, algún balón que gañou de cabeza, topou a Ferreiro algunha vez, bastante ben, pero destacar o que dixemos antes do Ochoa, o esforzo. Voulle dar un 6 a todo isto, que sempre se me olvida dar a nota do principio, e xa che digo, voulle dar tan alta nota pos poucos minutos que xogou, porque me parece que non se gardou nada. A verdade é que iba con todo o choque, iba a buscar a presión, era o único que intentaba, non? Nese momento, adelantar un poquinho as líneas, faxouse con todos os defensores, recibiu máis dun bo palazo, non? Por así decirlo, bueno, pois a verdade que me gustou bastante os minutos que estivo no campo e espero que progrese adecuadamente do mesmo xeito. Brais Val, Carreiro. Un 5. Un 5. Outro que tamén entrou no 88, vale que a prolongación foi larga, xogou un cuarto de hora, 20 minutos escasos, pero bueno, sin máis. Non. Pois eu creo que non quédame por último que teño aquí a William de Camargo, non o vou puntuar porque tampouco creo, o sea, tampouco puntuaría Brais Val, creo que salindo no 88 apenas tocou 2 balóns, o equipo botado atrás, o Unionistas indo por todo colgando casi a desesperada, non podo valorar a súa actuación. Bueno, pois seguimos co adestrador, con Arribas, esa nota dos 3, para terminar, se queredes comezo eu voulle dar voulle dar un 6, veña, voulle dar un 6, aínda que creo que ten moito por mellorar todavía, pero bueno, viuse brotes verdes, viuse unha media hora bastante boa de xogo, non me gustou tanto a xestión esa da segunda parte, e que non conseguira darlle a enerxía suficiente aos seus xogadores para poder o mellor dar un pasiño adiante en algúns dos momentos do partido, pero bueno, doulle un 6, victoria, 3 puntos, creo que un bo comezo e bueno, pois aínda hai marxe de mellora. Exactamente, eu creo que lle vou dar un 7. Vamoslle dar, bueno, non che puxen o 6, pero vouche poñer o meu 7. Bueno. Eu voulle dar un 7, creo que vi un equipo valiente que saliu polo partido, e creo que esa sensación de cando marcamos o gol que o equipo cambiou completamente digamos, o plan de partido, porque era un equipo que, bueno, o Arenteiro quería ser un pouco o dominador do partido e ir a por el, e en canto marcamos o primeiro gol, o sea, foi marcar o gol e o equipo sonce atrás a achicar. Non creo que fora tanto culpa do adestrador, de feito, pois fixo cambios, meteu a Alfa, meteu a Martín Ochoa, meteu a William de Camargo, inda que sea ao final. Creo que foi valiente e creo que tamén hai que recompensalo. Eu doulle un 7. Tu, Carreiro? Un 6. Bueno, veña. 6. Un pouco polo que di Milito. Cenizo. A min a xestión dos cambios non acabou de convencerme, non sei, o de virnos atrás tampouco, o que diste, se cadra cos cambios non era a intención dil, pero tampouco non conseguiu revertilo, non? Algo de culpa tamén terá. Sálvase polos 3 puntos, senón para mí non aprobaba. É exixente este home, xa o estades vendo, Bueno, pois nada. Pois nada, hasta aquí as notas, agora o que podemos facer, se queres darlle aí podemos dar a porra, se queredes, porque o outro día creo que non o fixemos, ou fixémoslo na sede, non o fixemos aquí, bueno, non recordo ben. Podemos facer a porra do próximo partido, se queredes, ese encontro contra o Cacereño, e logo, por último, xa para pechar o programa, podemos falar sobre unha cousiña no tocante a ese partido, tamén dar horario do próximo partido en Espiñedo. Así que nada, deixo vos comezar, deixamos a Carreiro por estar estrenando o Xete Pal aquí con nós. Un 2. Vale.
0-1. Veña, volvemos ao nocerismo, que tanto me gusta. Eu vou decir 1-1. Empate justo. Ao final vai ser un 0-0 que o sabemos todos. Pode ser. Bueno, Empate Ahora- justo. Xogamos que os dous fora da casa. Sí. Ahora que nomeas a Justo, pois darlle as parabéns dende aquí, non, Carreiro? Eu non nomeo justo, dixen empate justo, non citei a nadie. Tú soñas con el, que é distinto. Tú Sí, xa sabes que son unha viudita de Franco. soñas con el. non hai Gira a máis. cámara, a ver de que lado está o póster na habitación. No, Gira a eso, cámara. cando fago bar, quito e gardo na habitación, senón tampouco é plan. Salen da Bueno. bufanda aquela que ven o lobo. Non sei este fin de semana se dormirá tan contento. Non, este fin de semana, será porque ven, non? Ou este fin de semana, cando xogades, cando xoga o Depor co Mirandés, Este non? fin de semana, se non me equivoco eu. Aquí o único que é darenteiro son eu, porque... Sí, no, eso é innegable. Eh, Eso é innegable, Carreiro. Bueno, vamos falar, nada, simplemente comentar, acabo de ver aquí unha notificación do Arenteiro que ven un pouco a contradecir o que lin á tarde nun grupo de WhatsApp, pero me refiero que polo horario máis que nada. Recordade que o Cacereño pois xoga, pois evidente, o equipo de Cáceres, non? Que xoga no seu estadio e están, poñéndolle o césped, está tardando un poquinho máis da conta en nacer e poñerse ben a superficie e o terreo de xogo, entón non van chegar para o partido do fin de semana, entonces hubo un cambio de ubicación. Ese partido vaise xogar no Estadio Francisco de la Era, de Almendralejo, onde xoga o Extremadura, e vai ser o domingo 14 de setembro, e aquí di o Arenteiro que vai ser ás 4 da tarde. Eu tiña entendido que sería ás 7, pero aquí pon o Arenteiro que Decían que se iba a aplazar para as 7, pero parece que se mantén o horario. Sí, aquí polo que poñen, supoño que terán que non sei se o Extremadura xoga na casa ou xoga fora, pero bueno, de todas formas, eso, aquí o que di o Arenteiro fai 40 minutos é que o estadio vai ser eso, o Francisco de la Era en Almendralejo, para os que queirades ir, pero o horario, eso, ás 4 da tarde, parece que se mantén. E por outra banda, pois xa saiu tamén o horario do próximo partido da casa no Espiñedo, que vai ser o sábado 20, se non recordo mal. Quen era o rival? Foise o Santoceo. Exacto, o Zamora, ás 4:30 da tarde o sábado, non? Un pouco. Sí. 4:15, 4:30, sí. 4:15, 4:30. Sí, a primeira hora da tarde, vamos, para non... Sí, 4:15, 4:30, pero me parece que 4:30. Pero bueno, independientemente de eso, eso, que sepades que tedes a cita o sábado 20. Bueno, pois eso é un pouquiño que vos quería comentar. Non sei se... Hoxe tampouco temos así nada moito máis para falar, non? Non sei se faremos... Non temos que facer sección de novas, porque tampouco hai... Ou non sei se queredes vos decir algo. Se sabemos algo da data da asamblea ou ainda non sabemos nada. Da asamblea non temos novas, a verdade. Non temos novas ni sabemos quen manda no tinglado, non? Oye, sabes o tema das camisetas que vai pasar? Porque a semana pasada subiu o Twitter inteiro dicindo que as que iban a utilizar para o partido de Guecho eran provisionais. Era un formato especial para ese partido. Volveron xogar con ela, dixeran outro día que nuns días presentaban as novas. Hoxe vin un Twitter que tamén me chamou bastante atención, que me chamou bastante atención tamén do Club Deportivo Arenteiro, que comenta: boas, familia verde, xa sabemos que non son horas de dar os bons días, fai 2 horas, ás 7 da tarde, pero este CM estivo con outros recados. Haberá máis novedades pronto. Non sei se aí o mellor estás referindo ao temas das camisetas, pero isto ten un hype que nin discoteca, como se suele decir. Calquera cousa. Bueno, veremos a ver o que nos ven deparando estes días o CM do Club Deportivo Arenteiro. Exactamente. Bueno, pois non sei se queredes comentar algo máis. Non, pola miña parte nada máis, decirvos que este fin de semana sí que teredes previa con vídeo, xa vos lo adianto,
estas 2 xornadas pois foron así un pouquiño daquela forma, ainda estamos cos recoleteos do verao e, bueno, pois o sábado tuvechen esa previa por escrito coas claves do partido e, bueno, este fin de semana xa teredes entre o viernes e o sábado pois unha previa un pouquiño máis formada para de cara ao partido contra o Cacereño. Para a miña parte, pois non teño moito máis que engadir. Así que se queres, pois despedimos o programa, Darío, despedímonos de Carreiro tamén, e pouco máis. Pois, Carreiro, non sei se queres dicir algo máis. No, pouca cousa. Non teño moito que decir, pero voume esplayar, por iso que é igual. Pero o que queiras, ti Porque comenta. se empeza a atizar, botamos aquí hasta as 12 da noite, que va, non. É mellor que non. Vamos repartindo aos poucos para que caia. Mira, acábame de chegar aquí por línea interna, rapidamente, vou abrir agora, a resolución da Federación Española, e estou lendo por aquí, pero non vexo nada sobre agora, de momento. Fala do tema do que o club solicitante tamén manifesta que a instalación alternativa de xogo designada na súa inscripción non se pode instalar o sistema FVS, non sei, parece que hai aquí algún problema co tema do aplazamento, a verdade. Bueno, comentaremos, faremos unha historia ou algo, subirémolo, pero bueno, non había visto esta resolución. O do Cacereño, dis. Sí. Entonces no campo de Extremadura non se pode poñer. Para, pon aquí ao final de todo, es que estaba lendo por encima. É por ello que se resuelve autorizar la celebración del encuentro CP Cacereño Club Deportivo Arenteiro correspondiente a la jornada 3 del Grupo 1 de Primera Federación en el Estadio Francisco de la Era de Almendralejo el domingo 14 de septiembre a las 7 horas. Así que nada, 7 horas. Que parece ser que se confundiu o CM poñendo ahora. Edita nun momento, A min case me ven mellor esas 7 horas. Non sei, ao final en que quedará o tema. Mándalle un WhatsApp ao CM, Milito, que nos cambie un partido do par 7. Pero se queres chamo a Louzán e acabamos antes, que teño aquí o número. Non sei. Comenta por aí que Raúl, non, Fernández, que a Federación pon al 7, pero debe ser un erro. Pois non sei a verdade en que queda todo isto. Así que cando sepamos exactamente a hora do partido, dirémolo. Ok, pois nada, pechamos entonces o chiringuito. Sí, evidentemente que sí. Pois nada, pechamos entonces, vémonos entonces para a semana que ven. Claro que Luns sí. ás 8, como sempre. O miércoles estaremos no programa da Cadena Ser ao mediodía. O venres teredes esa previa do partido do Cacereño, que nos fará aí Milito un análisis e un resumen do que nos vamos topar o domingo. E que nos vemos a semana que ven. Donde, Milito? Como sempre. Na cantina. Hasta logo. Gracias.